Atención, hola, ¿qué tal? Xa estamos no aire, cos pilas cargadas. É un montón de cousas que contar. Dende o colexio Nosa Señora do Rosario de Alzúa. Para todos e todas vos. Novas frescas. Ideas geniales. E risas samoreas. Isto é... Voces Escolares. Lo llevamos vivido. Nos alitadoras, nos conquistadoras, brillantes activistas da vida. Benvidos a Mulleres Extraordinarias. E nos que resistimos a séculos de forza e nosas... Bo día. Con motivo da conmemoración do Día da Muller e do Día Internacional das Matemáticas, temos a sorte de ter con nós a unha muller polifacética, Pila García Agra, exalumna do noso centro en matemática. Desenvolveu a súa actividade como docente maioritariamente no IES Ordes. Ademais, é membro da directiva de Agapema e do grupo de traballo de roteiros matemáticos e de matemáticas na rúa, que participa activamente. Leva o concurso de matemáticas na Raya co norte de Portugal para terceiro de ESO. Publicou un libro e artigos en varios libros e revistas tanto a nivel nacional como en Iberoamérica e moitas cousas máis. Agora damos de paso a nosa invitada coa que imos aprender e pasar un bon momento. Hola, bo día. Son Pila, son de Boimorto, aquí ao lado. Estudiei neste colexio no curso, os que están aquí presentes creo que nadie nacera aínda, no curso 72-73 e 73-74, e teño uns recordos estupendos deste sitio. Dediqueime ás matemáticas sempre, pero gustanme as matemáticas pouco habituais. As matemáticas divertidas, sobre todo. Que recordos tes da túa etapa como estudiante neste colexio e que emocións te xurdiron a volver a entrar nel? Teño uns recordos magníficos. Era a primeira vez que saía de Boimorto e chegar aquí e estar con moita máis xente da miña idade. E no momento que entrei pola porta, a escaleira da entrada trouxome todos os recordos habidos e por haber, porque pasaba moitas horas na biblioteca, porque chegaba no coche de Freire ás 8 menos cuarto da mañán e deixábame estar na biblioteca hasta que empezaban as clases ás 9. Algún profesora influiu na túa vocación? Sí, hai alguén moi especial para min que preguntei tan pronto entrei aquí, a señorita Eva. Doume matemáticas e foi entre ela e un maestro que tiven en Boimorto, foron os que fixeron que as matemáticas e eu estivéramos sempre unidos. Como recordas a aprendizaxe e a ensinanza das matemáticas na túa época de estudante? Cambiou moito respecto hoxe? Sí, hai un cambio tremendo. Cando eu fixen matemáticas, cando eu estudiaba, a matemática era repetitiva, facer exercicios, e as matemáticas non se vían. Eran como dogma de fe. Tiñas que creer o que che contaban e ya está. Sen embargo, pois moita xente creemos que as matemáticas son distintas e vos mesmos vistedes fai un momento que vos fixen un xogo de matemáticas que parecía unha cousa extraña. Esas son as matemáticas con xogos e con outras manipulativamente e con grandes programas que hai agora como GeoGebra ou Wiris ou Derive ou cantidad de programas, podemos ver as matemáticas e palpalas. Que é do que máis desfrutaches a hora de ensinar matemáticas? E que parte das matemáticas che gustan máis? Na miña carreira, eu fixen dentro da carreira, fixen o que se chama análise. Probablemente é o que menos vos guste. Todo eso que son as ecuacións, as gráficas e demás, é a miña especialidade. Pero, sin embargo, desde fai 20 anos para aquí, 25 anos para aquí, dedícome sobre todo a matemáticas e arte. Que parece que a xente lle sona raro que poidamos unir matemáticas e arte, e están tremendamente unidas. Que matemáticas me gustan? As manipulativas. Sempre que se poida xogar e aprender xogando, pareceme maravilloso. Bueno, pois agora, fálanos un pouco sobre o que ti facías co teu alumnado. Vale. Cando eu empecé a traballar no ano 86, daba clase, pois igual que me deran a min, con exercicios non cerado e facendo así. Logo, tiven a sorte de conocer a unhos grandes personas de didáctica da matemática que me enseñaron que outras matemáticas eran posibles.
O meu alumnado, pois, facía xogos, o meu alumnado sempre que había un concurso, aló íbamos. Hasta íbamos, hasta os levei a Coruña no meu coche, e logo a Vigo, pero como tiña que levar a 8 alumnos, porque eran 2 equipos, fomos en tren. Para algúns deles, toda unha experiencia, porque nunca foran no tren. E teño que decir con gran orgullo que ganamos o concurso, co cual eles recibiron xogos matemáticos, evidentemente, e o instituto tamén recibeu xogos. E logo facíamos a final de curso, facían eles conmigo, bueno, éramos todo o departamento de mates, facíamos unha xornada de gincana matemática polo propio centro. O sea, intentábamos roteiros matemáticos por ordes para que vieran que as matemáticas están en todos os sitios. E eles mesmos facían un roteiro e ao final xos frenaba, porque acababan vendo matemáticas en todos os lados. Xa era unha exageración, vamos. Pero era o que facía con eles. Como viviches o proceso da túa xubilación e a que te dedicas agora? A miña xubilación, vamos a ver, eu xubileime xusto cando empezou a pandemia, co cual o primeiro ano foi un pouco extraño. O primeiro ano, bueno, parecíame que estaba de vacacións indefinidas, e moi ben, pero logo botaba de menos a aula, non corrixir exames, eso non, pero botaba de menos a aula, botaba de menos o alumnado, e agora volvo a dar clase outra vez. A profes, e fago roteiros matemáticos, fago concursos, como que comentaba de saída, Matemáticas na Raya, que precisamente foi onte. Este domingo temos en Lugo Matemáticas na Rúa, vamos a ter 15 mesas e 7 postos con cousas de matemáticas todas elas, pois con cousas pouco habituales para a xente como pode ser traballar cos tangran, cos pentaminós, cos cubosoma, con teselacións, con fractais, con mosaicos, con cantidade de cousas. Unha matemática que pouco está nos libros, por desgracia. E os profes non teñen ningunha culpa. É o currículum, é o que nos manda facer a Consellería. Non é que eles non quixeran dar tamén esas matemáticas divertidas. Bueno, pois, Pila, moitas gracias por contarnos a túa experiencia, estar con nós estes minutos. No, grazas a vos por convidarme e todo un honor que chamen a alguén despois de 50... Son as miñas bodas de ouro co colegio, pensando ben. Son as miñas bodas de ouro, 52 anos. Vexo ese patio e recordo eu facendo aí gimnasia, lle chamábamos, non era educación física. E, bueno, e ademais con a maior satisfacción tendo en conta que os meus antergos por parte de miña nai eran daqui de Arzúa. O sea que todo un honor e formaban parte da banda de música. Así que eles música, eu non sei nada de música, eu matemáticas. Grazas a vos por estes momentos tan agradables. Nos alitadoras, nos conquistadoras, brillantes activistas da vida cotidiana, e nos que resistimos a séculos de forza, e nosas matriarcas do país. Grande obra es mi... E así chegamos ao final. Agardamos que vos gustara. Moitas gracias por escoitarnos. Non os perdades o próximo programa. Teremos máis sorpresas. E moitas cousas que contar. Hasta a próxima. Adeus. Un sueño que se hace realidad, otro mundo